Galicia, 1195 kilómetros de costa, 6400 embarcacións pesqueiras, 30000 familias vivindo do mar. A pesca e a agricultura son os dous pés nos que tradicionalmente se asentou a economía galega, aínda que hoxe a maioría dos galegos traballemos no sector servizos. Se houvese un arquetipo de mans galegas, nelas habría restos de terra e de sal. O sal dun mar que de sempre formou parte da nosa historia. Nos vindeiros 30 minutos imos navegar no noso pasado pesqueiro e descubrir de que maneira o mar se converteu na nosa particular despensa. 9, 40, 30, 23, 900. Desde moi antigo o home usou o mar como fornecedor de alimentos. Así como hoxe mariscamos nas nosas praias, como están a facer nesta de Combarro, o home, cando aínda non dominaba as técnicas de navegación, xa recollía mariscos nas praias ao baixar a marea. De sempre, o peixe e o marisco formou parte da nosa dieta. A aparición do comercio vai converter estes alimentos en produto para o intercambio, e ese comercio vai posibilitar a explotación dos abundantes caladoiros galegos. Despois, chegaría a industria ligada ao mar. Hoxe adoitamos pensar na pesca como unha actividade realizada desde un barco por un número reducido de mariñeiros, pero non sempre foi así. Para chegarnos ao tempo no que a pesca era un labor colectivo e un traballo solidario, temos que viaxar ata Pontevedra. Esta é a igrexa de Santa María Maior de Pontevedra, declarada Monumento Nacional e que foi construída, entre outros, polo gremio de mareantes coa chega de 30000 ducados. Unha auténtica fortuna no século XVI. O seu pé, ao longo da beira da ría, estendíase o barrio da Moureira, situado fora das murallas da cidade. A construción desta impresionante igrexa reflicte a importancia e o poder que tiña o gremio de mariñeiros na cidade de Pontevedra. De feito, o gremio de mareantes tiña os privilexios de organizar cercos e a venda e salga do peixe. Este é o actual estado do barrio da Moureira, un lugar no que na Idade Media lles estaba prohibido vivir a todos os que non foran traballadores do mar. O pasado pesqueiro de Pontevedra hai séculos que quedou esquecido, e hoxe é difícil atopar entre estas rúas o ambiente pesqueiro do pasado. Na nosa primeira historia, imos viaxar máis de 400 anos para saber como se pescaba e como vivían os mariñeiros que pertencían ao gremio de mareantes. Hoxe, derradeiro día de agosto, é tempo de revisar a rede feita con cánabo. Francisco ten 40 anos. É un pescador da Moureira, o barrio pesqueiro da cidade de Pontevedra. Forma parte do Corpo Santo, a confraría cabeceira do gremio de mareantes pontevedrés. Chegou a temporada da pesca da sardiña e o aparello estaba gardado desde o pasado decembro, que foi cando rematou a anterior. A rede herdouna do seu pai, que a súa vez a recibira do seu. Ese pano é a súa contribución como membro do gremio de mareantes á arte de pesca empregada nese tempo na ría de Pontevedra, o cerco real. É un arte deseñada para atrapar os grandes e densos bancos de sardiña que entran na ría. Consiste nunha gran rede que é inmanexable en terra se non se reparte en centenares de panos de rede que proporcionan os membros da confraría. Cada parte coñécese como o quiñón, e no inicio da temporada todos os quiñóns particulares cósense entre sí para formar a gran rede colectiva que constitúe o cerco real. O xeito de construir un cerco real lembra moito a maneira que teñen as palilleiras de elaborar as pezas máis grandes e complexas, como a colchas ou mantéis. Explícome. Cada unha fai un anaco, unha parte igual á das demais, pero de xeito individual. E cando a súa parte está feita, únese á parte das demais para compoñer a peza completa. Da mesma forma, cosíanse as redes, os quiñóns, que habían dar forma á gran rede, ao cerco real da Pontevedra do século XVI. A espera da aprobación do quiñón é o momento de maior tensión para os mariñeiros. Francisco e os seus saben o ben. A supervivencia da familia depende da participación nesta arte. A consistencia e o bo estado de cada unha das redes é fundamental,
xa que o gremio non pode permitirse a rotura da arte de pesca no momento crítico da captura do banco de sardiña, porque iso podría supoñer a perda da pesca. Arredor de 300 familias como a de Francisco teñen o seu sustento naquel cerco real. O atalieiro do gremio é quen ordena as tarefas da pesca, por iso supervisa e é responsable do cosido dos quiñóns e do estado final do cerco. Agora, a rede resultante ten centenares de metros e xa pode ser cargada a bordo. Esta forma de pesca precisa do traballo de 100 homes e dunha importante flota de embarcacións para poder levala a cabo. Esta arte pesqueira foi dominante na costa galega durante séculos. Imaginen o complicado que debía ser a manipulación dunha rede do cerco real que podía chegar a medir máis dun quilómetro de longo. Era un traballo que precisaba de moita man de obra. Pensen que os socios que participaban nun cerco podían ir desde os 40 ata os 1000 asociados. Os gremios de mar, ademais de organizar e regular a pesca, recibían unha porcentaxe das capturas para necesidades relixiosas da confraría ou para desenvolver o labor asistencial entre os seus agremiados. Desa maneira, dan cobertura ás necesidades das familias mariñeiras máis desfavorecidas. A actividade pesqueira contribuiu á aparición e desenvolvemento de aldeas e pequenas vilas no litoral. Asentamentos que dependían dos recursos naturais que capturaban, pero iso non significaba que non tivesen cargas señoriais, xa que lles tiñan que pagar tributo aos propietarios da terra onde se establecían, e era norma xeral que o fixesen cunha parte da súa pesca. Pero ademais, existían outros tributos a maior escala. Nas aldeas e vilas mariñeiras da terra de Santiago, a actividade pesqueira estaba gravada por tres tipos de impostos. O primeiro, o coñecido como décimo do mar, que debían pagar todos os barcos que comerciaban desde portos galegos ao arcebispo. O segundo, o portádego, que gravaba toda a actividade pesqueira e que se pagaba en especie. E o terceiro, o chamado décimo de pescado, que consistía no pago de parte da pesca por cada embarcación. O que quedaba era para os mariñeiros. E, polo que se ve, hai cousas que non cambiaron moito nos últimos 400 anos. Pontevedra era a cidade galega máis importante do século XVI. Chegou a ter arredor de 7000 habitantes nese tempo. Este esplendor veu marcado pola importancia da actividade pesqueira que provocou un gran auxe económico na vida da cidade. A través do arquivo do Gremio de Mareantes, depositado aquí no Museo de Pontevedra, podemos achegarnos a esa época. O Gremio de Mareantes e o Cerco Real foron apoiados pola monarquía española. Colaboración, máis ben interese, porque outorgándolle a exclusividade da pesca a ese gremio, a coroa podía controlar o uso do sal necesario para a salga do peixe, xa que a monarquía cobraba un imposto polo comercio do sal. Cun só usuario, a facenda podía intervir mellor e cobrar ese imposto. Por medio deste documento de 1588 e da súa transcripción feita pola arquiveira do museo, podemos comprobar o poder e a influencia social do Gremio de Mareantes, que tiña, entre outros dereitos, o de prender a outros mareantes cuando quier que pesquen en los límites e demarcaciones desta villa hasta las estelas de Bayona con redes e aparejos vedados conforme a las dichas ordenanzas e sentencias. Xa vimos que daquela época a pesca realizábase de forma conxunta e solidaria entre os membros do Gremio de Mariñeiros. Pero esas asociacións foron perdendo funcións porque a monarquía borbónica e os concellos foron asumindo facultades. A pesca veuse abocada á subsistencia. Pero, entón, que pasou despois? Que foi o que fixo mudar ese xeito de traballar que estivo en vigor durante séculos? A resposta témola 200 anos máis tarde na nosa seguinte historia.